pensei que non é meu. Entonces, bueno, esta persoa comentaba de que hai unha serie de enlaces entronques que agora isto está, vai ser, o sea, bueno, que está aprobado por Fomento, vai ser unha circulación moito máis pequena do que é para as casas nin xelas. Pero eso era unhas, o sea, as informacións que teníamos ao principio que iba a ser así, e sempre se falou de 1 millón de metros cuadrados, pero resulta que aparecen solamente 250.000. É a reducción importante. Estamos falando sempre de reserva. Pois un kilo de carne a 3 euros, nalgúns casos, incluso nos millores, que é o que están comprando ao produtor ese kilo, o leite a 22 céntimos, como cobraron este mes pasado, ou, en fin, a pataca, que tamén hai produtores xa non na nosa zona, pois que estaban comprando, ou que lle compraron a 6 céntimos ao produtor. Bueno, pois, calquera... Unha alimentación axeitada para o seu can pasa por un pienso excelente. En Irmáns Picaño queremos axudarlo. Por eso, consulte os nosos prezos por paleta. O mellor pienso para cans nos nosos centros da Estrada e Toedo.